Regalas cartos e cada vez máis. Sí, en algo que xa pagaches hai moitos anos. Vante subir a tarifa do ximnasio e da piscina. Un contrato que debería estar no xulgado? Pois toma subida do 16,3% e prórroga do contrato ata 2032. Así traballa o tripartito da dereita. Aprobaron aumentar as tarifas do complexo municipal un 16,3% porque o contrato así o contén. Pero atención, as instalacións pagámolas todas nós. As obras maiores, o IBI, a auga, parte da electricidade, tamén son gastos que asumimos con cartos públicos. E logo a empresa cobra a ti a precio do mercado. Pero, como sempre, cando xa é indignante, agora chega o insultante. Algunhas das condicións que prometeu a empresa. Piscina exterior. Actividades de verán na piscina exterior. Médico, nutricionista, fisioterapeuta, actividades para persoas maiores, actividades para persoas con diversidade funcional, prazas para socios, moitos pregos máis que non cumpren nin cumprirán. Cando o contrato debería estar nun xuízo por incumplimento, o que fan é ampliar anticipadamente a concesión ata 2032. Masterclass de protección dos intereses privados. O resto dos partidos din que municipalizar é caro, pero aquí esa excusa cae por terra, porque a fórmula para remunicipalizar é viable e sinxela. O Concello xa financiou as obras e soporta os custos. Só falta vontade política para recuperar o servizo, para garantir tarifas xustas e condicións laborais dignas.